Sae de prisión un agresor sexual condenado en Lugo a 12 anos de cárcere logo de rebaixarlle a pena ou aplicarlle a lei do só si é si. O home leva 9 anos no cárcere e sae de prisión logo de rebaixarlle a pena 3 anos. Fora condenado en xullo de 2018 por unha violación, unha tentativa e 3 agresións sexuais. Este agresor sexual tivo atemorizadas as mulleres luguesas entre xaneiro do 2013 e novembro do 2015 cando foi detido. No xuízo, el recoñecía os feitos. Os informes forenses e psiquiátricos determinaron que ten un rendemento intelectual deficitario que reduce o seu control dos impulsos, aínda que quedou demostrado que sabía o que facía. Sae coa imposición de non achegarse a Lugo durante 10 anos, terá que estar sempre localizado a través dunha pulseira electrónica e ten orde de afastamento de 500 metros das súas vítimas.